Vamos alá ca seguinte categoría, que é a de relato breve. Para entregar os premios está connosco a directora xeral de Comercio, Nava Castro. E o terceiro premio de relato breve vai para Hilda Luaces Torre pola obra Boca de Pedra que lambes o mar. Segundo premio para Eva Moreda Rodríguez pola obra Novela de xadrez que volve a recoller o seu pai, Pedro Moreda. Andrés Carrasco Solla pola obra Caderno de Somoza. A categoría de graffiti. Para entregar este premio, Nava Castro, necesitamos que traballe un poquinho máis. Importalle presentar dúas categorías. Un aplauso para ela xa que volve a subir. O terceiro premio é para Carlos Gómez Martín pola obra 3D Cartón X que recolle Ana Santiso. Segundo premio para José Antonio Rodríguez Lagoa pola obra Cómic na cidade. O primeiro premio vai para David Brei Vázquez pola obra Fetosíntesis. Non, quer dicir, porque este do grafiti é curioso, está moi ben que se valore, porque este é un arte que casi estuvo prohibido ou aí apartado, pero hoxe aquí tivo saben valoralo e premialo xa hoxe, non esperar co tempo. Porque vos imaginade, por exemplo, Miguel Ángel cando empezou na Capilla Sixtina, non? A nai ali, Miguel Ángel, se traballaras, pasa pa casa. Que faz pintando iso aí? Que faz aí enredando? Ai, mamá, que a mí gustame pintar. Cajo en Dios, que disgusto temos na casa. Aparte, claro, a Capilla Sixtina, mentre estaba pintando isto, non cerrou. Había misa igual. E daquelas íbase con túnica. Quen vería as señoras ali? Este rapaz, por eso, se tan siquiera puxera calzoncillos, hombre, que cousa fea. Claro, non había que mirar a Capilla Sixtina daquelas. Que conste que eu falo das señoras que van a misa, que conste que eu as señoras cariño moitísimo, porque eu tiño unha abuela, que para min é o máximo. O que pasa é que é curiosa a vida das abuelas, eu non sei se os que tedes aquí tedes a sorte de ter indo unha abuela, despois de comer, todas fan o mismo. Neno, deixa aí a televisión, a ver que dio parte. Entonces empezan a facer algo moi clásico, que é cotelear. Sabedes o que é cotelear? Este movimento así de me durmo, non me durmo, en riba da cociña, co calorciño da cociña de leña, claro, que ti como boneto dirlle, abuela, vai a dormir pa cama, vai a descansar a cama, e dixe ela, ai non, eu pa cama non vou, que senón despois pola noite non durmo nada. Que claro, gracias. Non é que as abuelas teñen eso, que eu penso que había que contratalas para poñelas de porteros de discoteca ou algo así, porque elas de noite non durmen nada nunca. Tírelle unha abuela, que tal? Que tal dormeu? Ai, non descansei nada, non me descansa nada o corpo na cama. Eu tengo os huesos aí, roe, non me descanso. Que dislle ti? Pero abuela, se cheguei ás 5 da mañá estaba usted roncando. Bueno, sería xusta a mijiña que me colleu algo sono, que eu non son nada de dormir. Pero bueno, isto pasa ás abuelas, pasa a mí, non sei se tedes as vosas, porque claro, miña abuela ten a súa propia fala, a súa propia maneira de falar. Sabedes que no galego están o dar variantes dialectais, que hai que dir que hai 3 grandes bloques, non hai 4. Está o bloque oriental, bloque occidental, bloque central e bloque miña abuela. Ela ten o seu propio galego, non? Ela, por exemplo, non toma fresas, toma freces. Ela non almorza, desayuna, non se cambia, cambéase, non? Dixo, neno, quente o leite no microondas. Que está ben pensado, porque si ti quentas líquido, quentas un litro, medio litro, 3/4 de litro, a ver se me entendes. O peor foi cando outro día me dixo, neno, queres un querello? Eu fixen así, por si acaso. Que é un querello para a miña abuela? Un chourizo criollo. Como ela chegou a isto? Non sei, son moitas pastillas no día, sabes, a señora? Miña abuela ten esa caixa de danesas metálica azul das galletas, conocédela, non? Que está moi ben pensado, porque as abuelas cómprana, comen as galletas, subilla diabetes e xa meten as pastillas. Está todo redondo, non? Pasamos á categoría de artes plásticas que engloba a fotografía, a escultura, instalacións e pintura. Comenzamos polas mencións de honra nesta categoría de artes plásticas e para isto sube con noso escenario Gloria Ferreiro.
sacan estas mencións de honra, que son para Víctor García pola pintura Venus in Furs, para Sabela Barreiro pola instalación Recordos de Identidade, para Marta González pola fotografía Lusco Fusco, para José Andrés Santiago pola escultura entomológica pertencente á serie Origami, e tamén para Ismael Teira pola escultura Espida, que recolle Patricia Domínguez. Por favor, suban todos aquí, vayan subindo o escenario. E por último, Francisco Doel pola fotografía Dar a Luz. Pois moitas gracias, estos son as mencións de honra. Pois bueno, ahora sí, pasamos xa a entregar os 3 premios no eido das artes plásticas. Para isto subirá ao escenario con nós o Concelleiro de Xuventude e Festas do Concello de Santiago, don Xosé Vaqueiro Canaval. Terceiro premio é para Julia Aranda pola fotografía Sen título. Recolle a súa nai, Teresa Girón. Segundo premio para Rodrigo Currás pola escultura Monte Queimado, Monte Fechado. E primeiro premio é para Beatriz Suárez pola pintura Autorretrato. Continuamos coa seguinte modalidade, a de videocreación. Sube ao escenario o director de Relacións Públicas e Institucionais del Corte Inglés, Pati Blanco. E imos co terceiro premio, que é para Sabela Pernas Soto pola obra Tómate o teu tempo. Segundo premio para Daniel Dieguez pola obra Refraccións. E primeiro premio para Juan Silva Cabral pola obra Inserticon.